Pois este vídeo vai ser un pouco brusco porque o que pasou hoxe en Santiago foi máis brusco todavía do que vou a falar hoxe e me parece que a persona que está de responsable de seguridade e de mobilidade neste concello é unha persona que é unha inepta, que non vale absolutamente para nada, que é o señor Xanduro. Así de claro yo digo, xa, a cara. Se eu teño que dicir a cara, yo digo a cara. Este señor é un inepto, non vale para nada. Hoxe me chamou, pois, unha amiga que ten un local na zona vella en Santiago de Compostela. Pois dous persoas que son drogodependientes se sentaron na terraza e se lle avisou que cando foran a consumir tiñan que pagar os seus servidos. E como non iban a pagar os seus servidos, pois estas dúas persoas, unha de 1,80 m e pico e outra persona de outro 1,90 m e pico, que unha persona porta armas de blancas pois por Santiago adiante e aquí ni Dios fai nada, pois se puxeron a amenazar pois a miña amiga e a súa compañera de traballo. Vale, pois moi ben. Chama a policía local. Unha vez, dúas veces, tres veces, 4 veces. A cuarta vez, 40 minutos despois de chamar dende a primeira vez e seguindo recibindo amenazas, a policía local di que hoxe non dispoñen de coches, que non hai coches para mandar ali. É normal. Nunha cidade como a capital de Galicia é normal que un día 24 de xuño non haya coches da policía local ante un suceso como que estaba pasando nestes momentos pois na zona vella, que eran que dous drogadictos lle estaban amenazando a dúas traballadoras do sector hosteleiro. Estamos falando en serio. O señor Xanduro estaba tan tranquilo na súa casa. Este señor durme tranquilo. Me parece un inepto. E me estou pasando co vídeo porque estou quente, porque non me parece normal que se poña a seguridade dos veciños e das veciñas de Santiago en perigo por culpa dun señor que é un inepto que non vale absolutamente para nada. Porque non vale para nada. Así que esperemos que lle falte pois menos dun ano. Porque este señor se ten que ir para a súa casa. Que se dedicar o que se dedicaba antes de entrar en política.